amigas, somos o voto útil para impedir a maioría absoluta do Partido Popular. Somos o voto útil para impedir que o Partido Popular aplique o programa da dereita extrema. Porque os escanos que obteña o BNG son escanos que non obterá o Partido Popular. E porque só pode frear o Partido Popular quen realmente defende políticas diferentes. Como BNG... Galiza non pode seguir así. O que está en xogo, o 20N, é seguir no pozo no que nos meteron Partido Popular e Partido Socialista ou sair del. Temos dúas opcións: votar máis do mesmo, votar máis dereita ou votar Alternativa Galega de Esquerda, votar BNG. Porque votar BNG é votar pola democracia, pola reforma fiscal xusta, pola banca pública, polo traballo digno na nosa terra. Votar BNG é votar por Galiza, para que Galiza teña peso en Madrid, para facernos respetar. Hai que votar como galegos e galegas, como fan vascos, cataláns ou canarios. E por eso pido o voto para o BNG, o equipo 100% galego, a alternativa de esquerda deste país.